Unha 13 e 12 minutos, xa está con nós Álvaro Vila, secretario xeral do PSDG-PSOE, co que imos abordar asuntos de actualidade. Moi bons días, Álvaro, como estás? Hola, moi bo día. Álvaro, temos moitos asuntos que tratar. Comezamos, por exemplo, por esa moción que se vai debater no pleno da Deputación que se celebra este venres. Unha moción coa que ides exixir solucións urxentes fronte á contaminación do encoro das Conchas. Fálanos desta moción, Álvaro. Sí, nesta moción queremos poñer o foco na contaminación do encoro das Conchas na comarca da Baixa Limia. Este encoro atópase nun estado de contaminación extrema ata o nivel máximo, o nivel 3. Álvaro, desculpa, estamos perdendo a conexión, escoítase moi entrecortado, non sei se podes moverte un pouquinho. A ver se me movo un pouquinho mellor. Porque queremos escoitarte. Ahora mellor, Parece que sí, ímolo tentar. Desculpa, podes continuar. Sí. A ver, ahora, sí, bueno, como comentaba, o encoro das Conchas atópase nun estado de contaminación extrema, neste caso alcanzando o nivel máximo, que é nivel 3, de risco por presencia de cianobacterias, donde se proíbe o baño, calquera actividade recreativa fluviales, tanto de umbiños como de bande. Entonces, bueno, que queremos poñer o foco nese senso acudir neste caso a Diputación instando as distintas administracións, neste caso a Xunta de Galicia, a que tomen medidas oportunas. Temos que recordar que isto todo provén de a ganadería intensiva que hai na comarca da Limia, é donde a propia Xunta de Galicia está autorizando novas explotacións e dando permiso a novas explotacións sin ofrecer ao mesmo tempo o tratamento correspondente dos uros e dos vertidos que se fan ás augas subterráneas. A Xunta de Galicia ten que facer unha moratoria de concesión de novas explotacións intensivas e ao mesmo tempo lle pedimos tamén ao Goberno de España, neste caso a Confederación Hidrográfica, que faga unha intervención exhaustiva no encoro das Conchas para poder estas augas que sean aptas para o baño, aptas para o consumo humano e aptas, digamos, para actividades lúdicas deportivas. E iso é o que faremos, pero a Deputación en todo caso non pode quedar exenta desta problemática que ten a toda unha comarca, a varios concellos, pero sobre todo a toda unha comarca en estado de alerta sobre esta situación. Imos con máis temas, Álvaro. Dende o PSOE provincial denunciades tamén que o presidente da Deputación, Luís Menor, cambiou o día de comisións para acudir a un acto de partido en Madrid. Bueno, sí, aí hubo un tema que, vamos a ver, que por parte da presidenta da FEN, non en nombre da FEN, sino a presidenta da FEN fixo unha convocatoria de manifestación ante o Congreso de Diputados aos alcaldes do Partido Popular. Entón, isto se transmitiu e se quiso dar unha imaxe que era unha convocatoria da FEN, cando non era unha convocatoria totalmente partidista por parte do partido, deste caso o Partido Popular, totalmente ilícita, pero que non nos levara a confusión de que era unha convocatoria da FEN. Bueno, xa puxamos en manifesto na Xunta de portavoces, bueno, neste caso nas comisións, se retirou, digamos, esta publicación que habíamos manifestado neste senso, sí. O que defendedes entón é que Luís Menor fixo un cambio de axenda institucional, alegando que acudía a un acto tamén institucional, pero a concentración a que asistiu fora convocada polo Partido Popular. No, máis que nada, o sea, aparte de que se fixo o cambio, que, bueno, xa se teñen feito máis cambios, se podemos hacer ese cambio, o que sí que non queremos é que se confunda a representatividade que ten a Diputación como institución, a Deputación, con actividades, digamos, do Partido Popular, que neste caso, é dicir, que non se confundan a institución con unha casa propia do Partido Popular, e iso que pusemos no manifesto, e así se atenderon a nosas demandas, sí. Álvaro, xa que estás hoxe aquí con nos, quero preguntarche tamén como alcalde de Taboadela pola programación e actividades que tedes previstas para este verán no teu concello. Bueno, intensivos agora, precisamente esa mañá temos a cuarta edición da Noite dos Morcegos, onde facemos a sardiñada e demais en torno ao Monte de San Xoán, que ao carón das piscinas de Taboadela, donde, bueno, se chegou a mañá a sardiñada, e unha representación virtual da Noite dos Morcegos, e despois tamén xa pechando toda a programación cultural de todos os xoves de todo o verán
onde tenemos actividades musicais de diversas artes escénicas no Concello de Tabadela, na Praza de Tabadela, e despois xa rematando ca última semana de agosto, que é onde fagamos a nosa Semana Cultural, propiamente dita, de lunes a domingo, onde facemos distintas actuacións musicais, de teatro, de circo, de máis, todas as noites ali na Praza de Tabadela. Xa é un referente, digamos, na comarca, un referente en Tabadela, e, bueno, estamos aí neso pechando, tá? Aparte, a subida a Tabadela tamén de rallies, bueno, máis actividades todavía estamos pechando, sí. As piscinas seguro que tamén son un tema recurrente estes días, non? A xente está moi atenta á apertura, a poder, pois iso, darse un baño e salvarse un poquinho desta calor. Sí, as piscinas fomos o primeiro concello da provincia en abril, abrimos o día 15, bueno, as nosas piscinas teñen unha característica que están nun ambiente natural moi emblemático, que é o carón do Monte San Xoán, todo rodeado de carballeiras, un sitio fresco, un sitio moi agradable para pasear, para estar ali, para darse un chapuzón, e ao mesmo tempo despois disfrutar dunha cerveza ao carón das arboledas, das carballeiras todas que temos ali alrededor da piscina. Un ambiente moi agradable, que, bueno, que están las anos disfrutando moi satisfactorio para os usuarios de Tabadela e fora de Tabadela tamén. Quédanos, Álvaro, un minutiño e medio máis ou menos. Gostaríame falar agora, volvendo un poquinho ao tema que xa comentábamos antes desa concentración, que ademais esa concentración de Madrid a que acudira o presidente da Deputación, na que se reivindicaba un financiamento local máis xusto. Vos denunciabades que os socialistas de Ourense xa presentarades unha moción na Deputación que ia tamén por ese mesmo camiño. Sí, claro, é que a financiación dos concellos ven por dous eixos fundamentales. A financiación do Estado, e outro, a financiación de cooperación local que temos por parte da Xunta de Galicia. O Fondo de Cooperación Local, a Xunta de Galicia leva do ano 2009, que se dice pronto 15 anos, que xa hace 6 anos, sin actualizarse. Entón, o que estamos reclamando sempre, e aí, claro, os poderes políticos se notan, porque esa reclamación que se fai ante o Goberno do Estado non se fai ante a Xunta de Galicia, porque se actualicen esa financiación aos concellos. Estamos totalmente discriminados, estamos totalmente afogados económicamente, e sobre todo ca axuda a domicilio. E iso é o que reclamamos a Xunta de Galicia, que por fin actualice esos fondos, por fin esos fondos cheguen dun xeito digamos, acorde ca necesidade que temos os concellos, e que estamos afogados totalmente económicamente por parte da Xunta de Galicia. Moi ben, pois Álvaro Vila, secretario xeral do PSDG-PSOE, alcalde de Tabadela, moitísimas grazas por estar con nos no Hoy por Hoy Ourense, que vaya moi ben. Moitas grazas a vos, un saúdo. Unha aperta, taluguiño.